Hola, hola, Galicia, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Son as 6:33 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Sabedes que temos un Instagram maravilloso, @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas, e sei que onte dixen que o sorteo era hoxe, pero non, o sorteo é mañá. Sí, culpa miña. Ás veces a xente perfecta tamén se equivoca, neste caso, equivoqueime. Bueno, que non son perfecto. Mañán abrimos o sorteo, vale? Así que estade moi atentos e atentas porque imos sortear un libro do A Voltas co Prato. E, se nos seguides nas redes sociais, sabedes que temos dous cociñeiros maravillosos que fan unhas receitas espectaculares. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Que pasa? Como estamos? Moi ben, moi ben. Por que viñades tranquilos, os dous? Digo, andando despacio. Eu adáptome a que ven diante sempre. Ah, vale, entón ela como viña tranquila... Pois eu viña tranquilo. Entón son eu, que son así, unha muller Sí. tranquila. É que túa prima, que non é prima, pero a túa curmá, Begoña vai na llama. Ten un Pero reprise. Begoña ten moitísima enerxía, máis que a min. Sí, eso seguro. Bueno, estás ben, Lucía? Sí, moi ben. Sí, tes ganas de cociñar? Teño. Xulio? Tamén? Sí? Sí. Estás seguro? Sí, claro. É que te vexo un pouco... Un pouco que? Un pouco... Eso que é? Como... Eso é que tens que facer antes de empezar a falar para non trabucar. Bla, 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 bla. Veña, imos cociñar a ver que nos trae Isa de Bergondo. Ola, eu son Isa e veño de Bergondo. Vou vos contar un pouco como fago eu o caldo na casa. A ver, o normal que fago sempre é o caldo galego, que sempre enseñoume miña tía a facelo desde pequena, unha berciña ou un repoliño, depende da temporada, pataquiña ben cortadiña, a carne, xa se o botilo, ou chourizo, costela, o que sexa. A ver se facedes co algo do que fago eu ou sorprendedesme con algo novo. E, bueno, mando un saúdo, por suposto, á miña comisión e á miña asociación de veciños. Gracias a todos por vir comigo hoy. A cara de Xulio era todo un poema, sí, é así. É para darlle, Tiña que seguir o ritmo, tío, o ritmo da pota. Pero ti non seguinte. O caldo da pota, tío. Sí, é así. O caldo da pota, O caldo da pota. Eu non Decía sei Isa, nada. decía Buah. Isa que quería caldo, algo moi de que ademais un día de frío como hoxe apetece, non? Facer un caldiño. Ou calquera día. Ou calquera día. Ti un día de verán, Meu- Ourense, meu avó 44 graus, Meu avó comía a mediodía e noite todo o ano. O caldo. todo. Bravo e inverno, sí. Pero como o primeiro plato. Como primeiro plato ou pasear, como prato único. Ostras, todo ano. Todo o ano. Pero que lle botaba. Pois o que fora, o que houbera. Como un caldo normal, claro. Claro. Xulio, de que vai ser o teu caldo? A ver. Pois o meu vai ser de xenos. Ou bertóns, non é o mismo? Sí. Vale. Bueno, aí dubidaches un pouco, Porque estaba, pero é que recordei Bueno, aí de repente. Un brote tenro que ten a verdura ao final da tempada, vale? vale. Entón, pode ser de berza, de col, de repolo. Neste caso, é de berza. É de berza. O sea, É caldo de berza. Pero un brote tenro. É con carne, costela, agulla, un montón de cousas. Vale, o teu vai ser un caldo de sustancia. Un caldo como dio Armanda. Un caldo para ir despois poñelo o cebolo de inverno. Ou antes. Un caldo de prato único. Un caldo de prato único. Un caldo de tratar Dos té. de usted. Aí está. Señoras, señores, vai facer un caldo espectacular Xulio Mato e Lucía, O meu- a ver se non di ninguna tontería. O meu hai que tutealo porque non é de vostede. Oh. Vou facer un caldo de pobre. Solo vai levar 3 ingredientes. O de Xulio é de rico, un caldo Bueno. con carne, Bueno. chourizo, un caldo de casa rica. O teu hai que meu arrimar un bistec. É un caldo de gloria. Ah, Vai o famoso levar caldo de O gloria. famoso caldo de gloria. Que é un pouco un caldo de pobres, non? Por decirlo así, era pobres. de casa pobre, que se facía así, É non? o que acaba de decir Lucía. Vale, sí, sí, sí. Exactamente. Bueno, pero estou remarcando a súa frase. Leva fabas, Para que a unha xente saiba. pataquiña, unha berza e un pouquiño de unto. E vas facer o bolo do pote? E vou facer o bolo de porco. Me gusta a idea. Bueno, pois, señoras e señores, facemos caldo na Voltas co Prato, quedamos coa que fai o caldo máis cativiño de todos, con Lucía Vázquez. Ven, por favor, Lucía, mira pa aquí o que ten aquí. O único interesante de todo o que ten aquí é o unto, O resto, mira, o unto vale má pena. Pero as fabas e a pataca, pois bueno. O unto vai ser o que lle dá sustancia a Uf, unto. este caldo. Ese unto. E a verduriña. Ese unto... É o bolo do pote. Buah. Mira, este é un caldo de pobres que sacou moita fame. Eso é certo. Moita fame. Sacou moita fame por Galicia adiante. eso é Entón, verdade. hai que terlle tamén un respeto, non? A estas tradicións. Eu teñolle moito respeto. Agora ben, se teño que escoller, prefiro un caldo.
Un pouco de carne, Estamos casi no día de Rosalía, que ten un poema no que fala deste caldo, estou segura de que se tivera o de Xulio tamén tomaba o de Xulio. Tamén é verdade, que é o 23, creo, o 23, creo que é o día de Rosalía, así que o 23 estamos aí todos tamén facendo ese caldo de gloria e ese bolo de pop, que rico. Pois mira, botamos a faviña. Moi ben. Agora imos a darlle pa que ferva, Ajá, damoslle lume e botámoslle carai. O unto. o unto. Aí, que eso merecía un... Porque eso... Vamos botarlle ben de unto. Como di Picadillo, o unto non se lle bota según o que queira o caldo, senón o que o bolsillo do comensal se poida permitir. Permita, exactamente. Pois neste caso, como neste programa non nos gusta escatimar, botámoslle moito unto. Moito unto. Moito unto. Bueno, tampouco que sexe moi caro unto, pero Tampouco bueno, que sexa moi daquelas sí. Daquelas era o tempo, pero ahora Moi é ben. accesible. E aí o temos, ahora hai que agardar a que se coza a fava. Ben pode tardar, vas ter que facer maxia, porque vai tardar o mellor unha horiña. E que me vas pedir, entón? Maxia e tempo que ti fagas sola. Porque, por favor, Así me gusta. por favor. Hai que ter sempre tamén en conta que a fava, se é fava seca, hai que deixala remollo. Correcto, antes. Se é fava fresca e a temos congelada ou estamos no tempo, non fai falta. Neste caso está fresca xa, non? Non, neste caso Estuvo a remollo. Neste caso estivo a remollo. Estivo a remollo. Chamade ao 664-483419, teléfono da Volta Escoprato, aí podedes chamar para que? Para o que queirades, Queredes decir algo polo día de Rosalía, o que queirades, podele decir, gusta vos o caldo de gloria, preferides caldo con sustancia, como está facendo Xulio Mato, e, como sempre, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outro na televisión dos caldos, a que non podía ser outra. Deixamos a Lucía aquí, partindo, preparando o pouco que leva o seu caldo, e imos con Xulio, veña. Xulio Taco! Ve, mira, esta outra cosa, mirad que mes. Mirad que cosa. É que isto ahora va a ver e va a decir vos, bueno, esta é outra historia. Pero aquí xa hai... Pero bueno, isto ten un porqué, vale? Ten un porqué. Ten un porqué, porque a mí unha das cousas que máis me gusta neste mundo é a carne ao caldeiro. Vale, entón sempre, cando empezo a facer o caldo, métolle agua, un poquinho de unto e sempre un trozo de agulla, vale? Que vai picadiño xa, para topar, a mí gusta atopar os trozos, vale? Ostras. Vas lanzado ti tamén, Vou lanzado. Entón, a agulla é indispensable. Despois sempre hai que meter algo de porco. Pero teño unha pregunta. Sempre se lle bota agulla? No. Hai xente que lle bota... No, o caldo bota o que teñas. O que che dé a gana. De feito, normalmente o caldo, eu, por exemplo, normalmente, se fago cocido, co restos fago caldo. Claro, co restos do Pero cando fago es proceso, vai así, mira, meto ya a agulla... E as fabas que estés a remollo, están a remollo, eso é. E agora van as fabas tamén aí. A vez ca agulla, vale? E despois, simplemente metería algo de porco. Pode ser un rabo, pode ser un trozo de orella. Teño costela. Entón, este vai levar costela. Vale, sin chorar ya a fava, Encántame a costela, é unha cousa... Aquí a única que lle chora a fava é Begoña, que non lle gusta. É verdad. Mira, onde está a liña vermella que divide Galicia entre caldo e cocido? En que momento algo é caldo e en que momento algo é cocido? Porque con partes do cocido podes facer caldo, pero con partes do caldo podes facer cocido. No, usas partes do caldo para o cocido, pero non das feito un cocido co que lle botas a un caldo. Claro. Mira, esta grasa vamos a quitar. Pero claro que me digas, en que momento pasa a ser caldo. Non pasa en ningún momento. A ver, o caldo, o sea, o cocido, coces as pezas enteiras, despois trocealas e comes un cocido. Correcto. Neste caso, ou ben con restos ou ben con un picadillo, faz un caldo. Ou como no caso de Lucía, sin nada máis, verdura, unto, entón, nada máis. Probablemente do cocido veña o caldo. A sobra do cocido, bueno, eu entendo que o cocido, como dixo antes Lucía, cousa de ricos. Sí. E o caldo sería o que aproveitaban os pobres. En orixen, digo eu, O sea, un caldo de osos. Un caldo de osos. Basicamente. Un caldo de osos que é unha pasada, un caldo de osos, Cando iba co oso, verdad? Claro, no, cando... Iba co oso. O caldo de osos faise casoá. Sí, casoá, xo sei. Pero digo, o que iba cun xamón, cun oso de xamón. Claro, para facer o caldo nas casas. Para facer o caldo, sí. Ti pajabas, pimba. Sí, aí está, era así, Bueno, entón está a costela. Aí está. Ole. As fabas. Mira como vai isto. A agulla e o unto. Xa, eso que ainda... É que o unto é mágico. O sea, no momento en que meterio na auga, tan pronto empeza a aquecer a auga, xa cheira a caldo. Pois imos chamar a nosa convidada a ver se a receita da súa tía se parece moito ao que estamos facendo aquí ou non. Que pase, por favor, Isa de Bergondo. Un aplauso para ela. Hola, Isa. Arríbate aquí, por favor. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Gracias, hola. ¿Cómo estás? Muy ben. Isa, ti falabas da receita de tua tía, non? Sí. A ver, que leva así? Dímonos algo que leva así que che gusta a ti moito.
Para mí o básico do caldo que me criou, o que vexo de que son pequena, é os grelos. Os greliños ben feitos non os cambio por nada no mundo. Pois hoxe vale ter complicado. Sí, chamo de xenos. Porque temos nueve xenos. Pero bueno, non temos nada. Unhas berciñas tamén. Unhas berciñas tamén, sí, é certo. Esas teñen moi boa pinta. Pois arrímate, Xulio Manto, porque te vai contar, arrímate un poquinho. Mira, estes son os xenos, vale, dos que falaba, que son os bertóns que este é toda a peza, é un brote tenro, ves, que está, algún empeza a ter algo de flor. Sí. Ves, por aquí temos a flor. Ala. Sí. Entón, isto simplemente quitámoslle un poquinho de cañoto. Quitámoslle un pouco de cañoto e despois... Este está lavado xa, Temos que lavar a verdura, sempre hai que lavar a ben. Xulio, creo que hai unha receita que fixeche unha vez que eran como xenos en paquetiños, non? Sí, claro, aproveitando paquetiños. esta folla, escocémola un pouquiño e despois podémola utilizar para rencher. Pero esta folla da berza, Sí, pero a min sóname de que fixemos nalgúnha volta co pratos e con paquetiños, está moi ben. Entón, simplemente vamos sacando as follas así enteiriñas e vamos quitando o cañoto según vai aparecendo. Ole. O cañoto desbotámolo hasta que chegamos á zona do centro que é máis tenro, entón vamos a aproveitar. E iso todo valo botar a cocer como se fora... Como se fora... grelo ou que sexa, non? Claro, é unha verdura normal. Exactamente igual. Mira, eu vou facer un caldo como me gusta a mí. A mí gustame que teña condumio, vale? Teño trozos de agulla, trozos de costilla, o unto e as fabas. Mira, o que sí que é importante neste caso é ir quitando sempre... todo iso. Claro, a impureza, non? Claro, esta impureza hai que desespumar sempre para que nos quede un caldo limpiño, vale? Eu vou botar pataca, chourizo e os xenos. O sea, é un caldo que é prato único. O sea, que non te gusta con tanta carne, pois come a sustancia. Que che gusta con carne, pois tela aí. É un señor caldo, é iso? Sí. Non? A verdade é que ten proteína... Sí, ten proteína leva. Proteína, vitamina, ten todo. Vitaminas, triglicéridos, ten todo. E dixo eu, ti non eres de botarlle a pata de galiña? Tamén, o que pasa que a mí a galiña non me gusta. Na casa da miña boa, pata de pita iba sempre, Claro, pero pita nun piso como vivo eu nunca tes. Non sempre tes. Non sempre non, nunca. Nunca tes unha pita por aí sola. Unha pita, para dicir, quenta que sales. Vale, pois aí está o caldo de Xulio Manto. Isa, vamos ver o de Lucía. Sí. Veña, pégate aquí, por favor, aí diante. Hola, Isa. Hola. A Isa. Aquí está un pouco alpita. Aquí, por haber, non hai nada neste caldo. Eu vou a facer un caldo o máis clásico que hai. Super sinxelo, pero moi rico. Vai sorprender do sabor porque non imos esperar non levar nada de carne que este tan bo. Este, a día de hoxe, é o primeiro plato. Hai que despois podese fritir un bistec. Oiche, Isa, ti és como a min que che gusta o caldo que con condumio, como dicía Xulio, con sustancia e tal. Ou, bueno, se hai un caldiño así que non leve nada de carne, tamén o comes. É que, como din eles, tamén depende da ocasión. Se é para un plato único, gústame que teña pois un pouco de todo, ben de carne, ben de proteína, como dixen antes, pero para un primeiro platiño, así un día destos de frío, así... Para quentar. Sí, para quentar un pouco o corpo, agradeces un platiño así. Como a sopa do cocido, non? Que sempre se toma de primeiro, unha sopinha de cocido está boísima. Fai unha merenda este caldiño, fai unha merenda que quenta o corpo, Eso é certo, sí. Aquí solo hai un pouquinho de unto, fabas, pataca e a berza. Bueno. Soa moi ben tamén, sí. Non está nada mal. Mais sano vai ser. Sí, desde logo sano é. Eso seguro. Polo unto, non? Bastante máis sano vai ser. Bueno, Isa, tasme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para Bergondo se tiveses que escoller unha así a cegas, sin probala nin nada? Está complicado, A ver, non tes por que poñerte agora, tes por que dicirme nada, se non queres. Chámame ese lado, un pouco máis, pero estou desando probar este para ver como consigue realzar máis os sabores sen esa carne que a veces é, pois, como digamos os galegos, o que máis dá sabor, pero chámame a atención por aquí. Como vou facer bolo do pote, o mellor teño aí unha arma secreta. Non, voulle explicar á xente da casa. Ela prefire un caldo de toda a vida, como de Armando, pero bueno, tampouco non vai deixar este sin probar, sabes? Entón tamén o probarías, non? Veña, voute mandar á zona de sufridores, sentarte ali e despois chamámoste, vale? Vale, moitas gracias. Veña, un aplauso para Isa, que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Ai, a auga na que cocen carnes, peixes e vegetais foi sempre importante en Galicia. Iso, en esencia, é un caldo. Claro que dentro do pote ian caendo ingredientes en función da economía de cada casa. Agora as cousas melloraron e cada quen botalle os seus imprescindibles. Sodes de berza, ou de repolo, de bertóns ou grelos, ou preferides ir polo libro e cociñar o caldo de gloria do que falaba Rosalía de Castro nos seus versos. Neste caso, Lucía pon a proba a receita de picadillo, o famosísimo gastrónomo coruñés, e mesmo lle arrima un bolo do pote. Tomade nota e cociñade as nosas propostas porque non hai nada mellor que un caldo para escorrentar frío e choiva
que non está moi boa tarde así. Contádenos cal é a vosa favorita, como sempre, en @voltascoprato. E seguídenos, aí estamos, vale, para falar con todos e todas vos. Imos con Lucía, que a pobre necesita un pouco de ánimo, xa que non leva sustancia ao seu caldo, vamos dar ánimo. Os xa sei que o teño difícil, pero Bueno, vamos pero alá. nunca se sabe. Bolo do pote. Bolo do pote. Isto é un clásico que xa casi non se fai. Inciso, que o fixo Begoña non hai moito tamén aquí no programa, un día, vale? Así que hai receitas do bolo do pote no Voltas co Prato por se queredes buscar nas redes sociais, vale? E na aplicación da TVG. Este é farina de millo e caldo. Que a vas escaldando coa propia auga, Exacto, non? temos aquí este propio caldo que sae do caldiño que nos fagamos. Vale. Neste caso xa apartamos un pouco dun que fixemos antes por tema de tempo. Vale. Pero mentras estamos facendo o caldo, Ten xa que ferver facemos tanto? o bolo. Bueno, ten que a fariña de millo hai que escaldala. No, é que estaba a punto de salir para fora. Era por iso, non máis. A ver, non sería a primeira vez que se me vai todo por fora. Ai, que ben un local, É que isto, por exemplo, Vas a isto poñer colle, un botarlle sal. uns fideos e xa vale. Botarlle uns fideos a isto e xa vale. Faz unha sopa. Unha sopiña Uah, ben xeitosa. sí, ole. Entón, escaldamos a fariña, vale, importante ferver o caldo, no que estivemos facendo ese caldo, e escaldámoslo. E aquí que nos ten que quedar? Tennos que quedar unha masa maleable, blandiña, Sí. porque se a deixamos moi dura, despois vai estar moi duro o bolo. Vale. E que fariña utilizas? De millo. Pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que fariña utiliza Lucía Vázquez para facer o seu bolo do pote? Fariña de millo. Xe, chico, ben, como? Fariña de millo. Chamade, o 664-483-419, 50 euriños en xogo, fariña de millo é a resposta que buscamos neste bolo do pote que está facendo Lucía Vázquez, e que é verdad, ten moi bo aspecto. Falando da fariña, pódese facer con outra fariña ou ten que ser a fariña de... Pódese facer con máis fariñas. Eu xa teño visto receitas tamén que levan fariñas misturadas. Levan millo de centeo, por exemplo. Que rico tamén, O sea, e sabes que se pode facer con isto? Ti, porque xa dixemos que hoxe era homenaxe a Rosalía e de Vale, pobres, pero sí. ti agora salteas aí un touciño e mételo aquí dentro e faz un bolo do pote de un chourizo, categoría. cortas un chourizo, non? Un pouquiño, Hombre. mételo aí dentro, moi ben. Así xa me está empezando a gustar máis Claro, o bolo eu do se pote. veño de purista, pero aquí incluso hai quen lle mete pasas. Bueno, Claro, isto... Escoita. A imaginación o poder. Escoita. Non ten límites. xa é triste a túa receita. A meterlle pasas. Non vamos a fazer máis triste, Que vai ser o seguinte, meterlle piña ao bolo do pote. Por favor, Por favor, pasas. Bueno, a quen lle guste. Non che gusta o bacalao con pasas, tampouco se A pode. ver, a min as pasas sí que me gustan, pero unhas pasas nun caldo, a ver. Pois eu creo que con touciño, unha cebola e pasas ten que estar Sin moi pasas, bo. touciño e cebola, moi ben, sin pasas. Mira, isto xa o temos. Pois vamos a deixar aí coas súas pasas e a súa historia, vamos con Xulio Man. Tómalo, Xulio, que mañán sabes que é? Mañán é venres, señoras e señores. Pa ti sempre é venres, Cañete. Sí, aí está. Mira, con el caldo de Xulio Mato, aquí estamos cociñando no Voltas co Prato. Don Julius, aí. Al final varme contagiar. Bueno, Vea, Xulio vai facer un caldo, Mira. como di el, de tratar de vostede. de tratar de vostede. Moi ben. Bueno, pasou unha hora, Ajá. vale? Xa temos todo isto cocido, que non é o caso porque non estou facendo maxia, vou facer maxia despois. Vale. Vale. Entón aquí xa está todo desespumadiño, entón aquí van os bertóns, vale? Faz maxa a posteriori, Eso, os xenos, Moi ben. bertóns, como lle queramos chamar. É porque lle botas Sin aí medo. un par de cachos de No, chorizo. porque o chorizo vai ir todo. Ah. Botei eses dos trociños para que non me esquecera botar o resto. Vale. É un truco. Ves, Truco entón de agora xa mendruco. vai aí co chourizo e agora tan pronto empece a mermar, xa vai quedar sumergido. Mira, si te olvides do chourizo, Claro, digo en é serio unha que se te lástima. olvides do chourizo, non te perdono na vida. É unha lástima. Mira, ves, Por favor. xa está sumergido. Mira, normalmente a verdura eu boto a 15 ou 20 minutos antes, porque lle leva bastante máis cocer que a pataca, Vale. porque a pataca eu corto así en laminiñas non moi grosas, vale? Pa que se coza Que en 10 minutos temos la cocida. Neste caso, como son os brotes tenros, con 2 ou 3 minutiños antes, despois xa podemos botar aí a pataca. Vale. Vale? E por este outro lado, vou facer unhos picatostes. É que te veixo aí co pan cortado, e como Claro. eres tan fan últimamente do pan, de fritir o pan e tal, dixo, moi ben, Efectivamente. Moi ben, Pasa que despois vou ter que pedir a espumadera a Pero non Lucía. tes? No, quitaroma. Por si non lle chegaba ao caldo, que dixo que era prato único, unhos picatostes. Unhos para picatostes, remar, para claro, remar. porque os Moi picatostes ben. sempre son ben. Vale, se sempre alguén son ben. ten problemas co médico,
que fale comigo. Non nos facemos responsables, que chame o médico. Que me chame o médico. Que chame o médico. Xa o explico eu. Entón, nada, simplemente imos ir fritindo. Moi ben, Carai, pero vai levar allo e todo ese pan, Bueno, a mí gusta botarle sempre un toquiño de allo no aceite para que lle dé sabor. A mí tamén. Lógicamente non lle vamos botar ao caldo, pero... Moi ben, pois vamos con Lucía que vamos a repartir cartiños, A ver, Lucía, que nos están chamando de Arteixo. É así. Manolo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Como estás? Moi ben. A ver, contame, é home de caldo ou eres desa xente pouca que hai en Galicia que di, non, o caldo non quero? No, es un home de caldo, o caldo tradicional. Moi ben, pero con sustancia, entendo. Claro, con sustancia. Vale, con chorizo, con... No, digo que che iba a facer a pregunta do millón. Ti, cando escoitas a alguén como Lucía, unha muller de Ribeira, que debe ter Galicia nas venas, decir que lle botaría ao bolo do pote uvas pasas? Como se chama? Que pensas? A mí realmente non me vai porque... Creo que a ti nin a ninguén, pero bueno. Teño todo en contra. Claro, todo en contra, oxa. É que dicir o das pasas, mima. Bueno, pois veña, por 50 euriños quero que me digas que tipo de fariña utilizou Lucía para o seu bolo do pote. Pois farilla de millo. Moi ben, aí está. Un aplauso, 50 euriños que marchan para Arteixo. Moi ben. Bueno, pois... a ver si o caldo que triunfa é o caldo con sustancia ou o caldo que case leva uvas pasas. Seguro que sí. Veremos que é o que pasa. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Hasta logo, gracias. Hasta logo, chao. Ai, que pasa? Se colléchela conmigo. No, é que non podes vir aquí a decir o das uvas pasas e pensar que isto vai ser... Bueno, mira pa aquí a ver se cambias de opinión un pouquinho. Vale. Ten outro corpo, non? Ten outro corpo gracias ao unto. Bueno, porque si non... Non te pases, Xa me diré del bosque, ese caldo está moi bo, Mira, e aquí temos o caldo. Mira. Hola. A berza. A quiña. A fava. Que ben ule, Ule moi ben tanto o bolo do pote que estás facendo como o caldo, E aquí temos os bolos do pote. O bolo do pote podíamoslo facer directamente no caldo. Claro. Que pasa? É verdad que nos vai enturbiar a auga do caldo. Porque escurece. Home, porque é fariña de millo, entón ao final, mira como deixou este caldo. Ole. E iso despois vale incorporar aí ou non? En algún momento, ao final? Sí, despois ao servir, imo tomar todo xunto. Ostras. Moi ben, estás contenta? Estou contenta. A pesar do que dixeches. Ahora que che parece? A ver, a min parece ben, o sea, quer dicir... Sigo por debaixo, pero algo mellorei. Porque non te pasas. Sí, estás como no suficiente, sabes? Bueno, veña. Estás no suficiente, ainda non superaches. Imos con Xulio Mato, vamos a deixar aquí, que non son ignorante, que me estou metendo con ela, nada máis, veña. É que a mí dame rabia cando te metes con ela. Vas te rir, que sí que tiña espumadera. Sí que tiña espumadera, don Xulio Mato, aí o tedes. Sí, señor, facendo un caldo con sustancia, ainda que parezca mentira hoxe, don Xulio Mato está nos sorprendendo a todos. Un bo caldo, con sustancia, de tratar de vostede. Como que parece mentira? Parece mentira. Mira, xa están os picatos, que tampouco hai que queimalos moito, vale? Ole. Entón, mira, vámonos ir sacando. Pero, ahora, a miña pregunta é, os picatostes... Isto é un xogo simplemente de textura. Isto botarí despois no caldo. E topas ese crocante, está super rico. Despois vai no caldo, E ten o toque do allo, Isto é maravilloso. Moi ben. Non che entran? Non me entran porque non tiña algo preparado. Máis bol, claro. Vamos a sacar para aí. Mira. Aí está. Canta sustancia por aí. Listo. Canto picatoste. Ves? E o caldo xa ten a pataca. E agora simplemente teño que esperar a maxia. Que se me coza toda a vez. Carne, fava... Queres que se faja maxia? Sí, pero para eso tens que ir falar ca xente. Pois veña, vou falar con Isa, que está no Voltas co Prato. Vamos para lá, veña, vamos. Ahora podedes aplaudir se queredes. Ai. Mala porque digo, podedes aplaudir se queredes e aplauden, da igual que queiran ou non. A xente aplaude, igual. Bueno, como estás? Ben, todo ben, sí. Todo ben. Eu, a ver... Na miña opinión, o caldo que está facendo Lucía está mellor do que eu esperaba. É o que dicía eu. Pode ser algo innovador, algo diferente. Bueno, innovador non é que ten moitos anos, a receta. Bueno, pero o das pasas pareceme algo diferente, o que non... Diferente non, mal.
As cousas hai que dicirles... As cousas hai que dicirles polo seu nome. Si se levanta calquer gastrónomo ou gastrónoma galega e di, no, é que no bolo de pote Lucía botoulle pasas, que vai dicir? Que vai dicir? Toleou esta muller. Non, vanche dicir que existe a cociña de autor, que significa que colles algo clásico e daslle unha volta. Pero hai autores bons e malos. No, é broma, é broma. De feito, seguro que está moi bo, sabes, a idea de botarlle pasas. Eu confío moito en a mí gusta meterme con ela. Bueno, aí tens as dúas receitas, mira, está delas vendo aí nas pantallas na casa, unha pantalla na casa, e, claro, o teu favorito sabemos cal é, ou intuímos cal é, pero... Así a vista. Tería que probalo e ver que hai despois. Igual hai sorpresa. Como nunca pasa neste programa, nunca hai sorpresas. Veremos que é o que pasa. Queres vir comigo? Vamos. Veña, pois vamos con Xulio Mato. Un aplauso para Isa que está connosco. Veña, vamos con Xulio Mato. Ponte por aí a súa esquerda, por favor. Bueno, pois esta é a maxia que me facía falta a min, ves? O tempo maxia, non? O tempo é maxia. Moi ben. Mira, e agora mira que ben ule, Vamos a botar xa aquí unha cunquiña para que probe. Ole, que además con cunca de barro, como caldo bo. Un poquinho de moi ben, chorizo. Xulio, moi ben, Xulio, aí está. Un poquinho. Mira, que eso está. Gusta xa carne cocida? Sí. Pois vamos a meter un poquinho de Que carne maravilla. tamén. E agora aquí, é o que vos decía, Os picatostes. vamos a meter Non che va a caer un par de picatostes só, un par. Mima. Metemos un par só para topalo. Vale. Moi ben, vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, artista crack das cociñas, dos fogóns. Ponte por aquí, vamos a ver o de Lucía. A ver como está o de Lucía agora, Que estuvo... Vamos ver. Mira, co bolo do pote aí. Ves? Ostras. Está moito mellor do esperado, verdad? Ulir moi ben. Todo xa dito. Que pouca confianza me ten este home. Ule moi ben, Ule moi ben. Sí. Aí está. Ole. Pois, señoras e señores, tamén lle vamos dar un aplauso a Lucía Vázquez, porque, a ver, si é boa, é boa. Imos probar, veña. Ponte por ali, por favor, na zona de probar. Xulio. Sí, perdón, estaba no medio. Estabas un pouco aí... Estaba aquí preparando. Estaba preparando o bodegón. Sí. Veña, cando queres podes ir probando iso. Eu, mentres tanto, vou repartindo cartiños. Señoras e señores, que verdura usa Xulio no seu caldo? Pois xenos ou bertóns. Valen os calquera dos dous. Moi ben, xenos ou bertóns. Esa é a resposta que buscamos. 664-483419. Chamado a Voltas co Prado, temos 50 euriños en xogo. Xa sabedes que aquí moitos cartos non temos, pero somos boa xente. Así que chamade que queremos falar con vos. E cociñamos moi ben. Bueno, cociña. Moi ben. Bueno. Imos á Fonsagrada, que aí saben de caldo e de cocer carnes. E de curalas. Isa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Entendo que ti o caldo sí, non? Sí, claro. Sí. No, é que... Claro, é que un inverno na Fonsagrada sin caldo... Ten que ser... Bueno, igual que en outro lado, non? Sí, Sí. Ten razón, como en calquer outro lado. A verdade é que a vida sin caldo, Claro. falando en plata, sería unha merda. Sí, é así. Claro, Que apropiado para este programa. Exactamente. Veña, por 50 euriños, dime que verdura usa Xulio no seu caldo. Xenos ou bertóns? Moi ben, aí está Isa de Fonsagrada, que leva os 50 euriños da Voltas co Prato. Moi ben. Pois, Isa, moitas grazas, un bico enorme e come moito caldo. Gracias a vos. Veña, Gracias. chao. Hasta loguiño. Isa da Fonsagrada leva 50 euros e Isa de Bergondo é encargada de dicir quen gañou a Voltas co Prato. Así que, Isa, quero que me digas que caldo estaba máis rico para ti. Pois... He dudado. He dudado, dixo. Pero... A ver, Lucía, vou empezar por ti. Vou facer como un pouco Masterchef. Mima. O teu plato, verdad, que estaba moi rico. Esperaba o peor, pero confiaba en que puderas darlle unha volta. O pan, a verdad, que está moi bo. Dalle un toque diferente. Pero... Don Xulio Mato. Don Xulio Mato, aí está. Xulio Mato, gañador do día de hoxe. É que teña sustancia, e a sustancia é o que ten. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas e con sorteo, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Mira. As chamadas están bonitas, os rapaces van elegantes. Esta noite está doente, bótalle un baile, vete. Logo foi a hora de xantar,